Falando do ofimático, hai que pensar que é unha das primeiras obras ou proxectos da era Fraga, vale? Comeza xa nos anos 90, é simplemente unha mostra máis de como o urbanismo en ningún momento quiso se adaptar á realidade galega. É un urbanismo que provén de como se facían as cousas baixo a lei do solo estatal, en ningún momento se acoplou a unha realidade fragmentada no noso territorio, onde hai multipropietarios, e onde as fórmulas de urbanización do territorio non poden ser nunca as mesmas. ¿Cuántos idiomas habla usted, señor? Bueno, unos cuantos, pero sobre todo yo sé latín. O territorio está habitado por pequenos propietarios e que teñen unha vida que perfectamente podería haber convivido coas novos desenrolos. O que pasou co ofimático é que chocou estes impulsos urbanísticos coa realidade social do territorio e empezou a xerar uns conflictos terribles que a día de hoxe aún siguen presentes. Como sabemos, hai unha parte de veciñanzas de Elviña que foron expulsadas do seu territorio, xa hai varios anos, e hai outras que ainda siguen resistindo, pero que están completamente ameazadas polo desenrolo do plan, non? Ya ves la situación actual, como está. Toda la zona de ofimático está toda con las vallas tiradas, no las retiran. Tenemos dos puentes a la derecha del Colegio Liceo y a la izquierda de donde están los hoteles ACED, que no les deja el paso al ofimático ni peatonalmente. Tienen que hacer limpieza de todos los matorrales, que le llaman el zoológico. Hay de todo tipo, ahí tenemos lagunas, tenemos ratas gigantes, bueno, hay un tipo de... que habría que hacer una limpieza general, vamos. El viño como era? El viño era unha maravilla, pero levamos 20 e tantos anos e non nos deixan facer nada. O alcalde, o Francisquito, expropiaron todo. Xa nos expropiaron para a universidade, nos expropiaron para a avenida Alfonso Molina, o sea, levamos toda a vida expropiados, o sea, nos deixan a miseria. No 91 xa nos damos conta de que vamos a formar parte do que o mal chamado parque ofimático, porque pasa a ser vivenda libre e unha pouca que dedican a promoción pública, non? Dan tal cantidad de edificabilidade que o que a zona de equipamento pasan para marxen dereita, co cual métenos a nos. Xa nos empezan a requerir documentación das casas, dos terreos que temos, tal, e xa vai enlazando unha cousa con outra hasta que chegamos ao 2010, cando xa empezan realmente somos conscientes, ou vendes ou xa sabes o que te pasa. Tan mal o viviron que encima tes que oír a veces por que non vendíchedes, que a pregunta que nos facemos nós, porque a quen teñolle que vender e por qué? Porque é un precio que eles van te marcar, non é o precio real da túa vivenda, nin vas a poder acceder con esos cartos a ningún sitio. Pero máis triste é convertidos en promotores, en desexados de por vida. O tema do parque ofimático leva moitos anos andando, non? Eu diría que casi máis de 30 anos de previsións de traballo entre a Xunta de Galicia, o Concello, os diferentes cambios e as diferentes incidencias que tivo. En 2018 recibíronse as obras da parte que está actualmente urbanizada, en a que xa están vivindo preto de 200 familias, non? Que son promocións de cooperativas. Este es el primero y el segundo que vinieron aquí a vivir, llevan esperando desde 2007. Desde 2007 le dieron el año pasado, a finales del año pasado, la primera licencia de ocupación. Esos dos que están allí al fondo le van a dar la licencia ahora, que está pendiente también entre Fenosa y el Concello, está pendiente simplemente de la licencia. Iba a haber otro bloque parecido a este, también parejo, pero por ahora ya se ha parado la construcción, y van a haber unas viviendas de la Xunta, que también van aquí detrás. No goberno anterior estabas ultimando o proxecto para completar, non, as obras de urbanización e completar o polígono. E a idea sería, neste primeiro semestre deste ano, poder licitar as obras e poder rematar no período de execución que teña o proxecto, que pode estar en torno a 18 meses, pois rematar o polígono, porque se non rematamos o polígono, aparte de que non se poden, evidentemente, levar adiante as previsións de edificación que están previstas, tampouco se poden completar o conxunto de servicios públicos e de servicios municipais
que necesita tamén as familias que xa están vivindo. No sé si lo ves, hay una residencia de ancianos, ahí que se ve ladrillo. Ese es el enlace donde va una rotonda gigante que está licitada por 14 millones. 7 millones solamente es para cubrir la vía del tren, que la vía del tren atraviesa. Y ahí sería donde empezaría toda la expansión del ofimático y Mato Grande, porque en esa rotonda iría una pérgola, iría una zona, vamos, cubierta para los chavales, para jugar, y encima podrían pasar vehículos por aquí, entonces ya sería lo ideal. Y con esa pequeñita obrita, que sería nada, 7 millones de euros, arreglado, que eso no es dinero. Lo propuso la Marea, se lo aprobaron y falta licitar solamente. Un plan que en termos urbanísticos non ten nada que destacar, un plan desarrollista como outro máis, sen ningunha cualidade urbana, sen ningún intento de acoplarse ao territorio, máis que o de haber salvado unha parte do núcleo de Iris de Abaixo, pero co resto foi completamente insensible, foi simplemente unha ampliación da cidade neoliberal, vamos. Quedou este curruncho aquí, que non sei que farán con el, estas 4 casas que quedan por aquí, non sei que farán. Vamos a ver, outra visión, outra cousa, está mellor. Sí. Pero bueno, de momento agora tampouco non hai nada de movimento, porque non vive nadie aí. Non sei se agora empezaba a vivir a xente, pero isto tuvo muchísimo tempo sin terminar, por culpa que houve uns postos de fenosa que non nos daban sacado, non daban abrir as calles, agora empeza a haber algunha xente, pero moi pouca todavía, Pero parecelle ben. Sí, hombre, todo que sea progreso, benvido sea. Temos que ter en conta que hai un incremento da demanda da vivenda, hai un incremento dos precios de venda non tanto, pero sí de alugueiro, e iso quere dicir que o mercado de vivenda de alguna forma hai que reaxustalo. Por eso un polígono, insisto, como do ofimático, que xa estaba previsto, que ten unha previsión de vivenda total de en torno a 2.600, entendemos que sí que hai que elevarlo adiante, completalo e, como digo, dotalo de todos os servicios. É compatible perfectamente as políticas de rehabilitación, que sí que queremos desenvolver de unha maneira importante, temos previstos varios planes de desenvolvemento, tamén con políticas de promoción de vivenda de iniciativa municipal. O plan, evidentemente, xa está lanzado, xa están urbanizadas as rúas, feitas un novo parcelario, polo tanto, non se vai dar marcha atrás a todo o plan. Agora ben, o plan debería paralizarse, simplemente porque siga habendo unhas vítimas e unhas persoas que están ameazadas polo urbanismo, que son, sobre todo, agora xa soas do marxe dereita da Avenida de la Vedra, que é unha peza, unha parte do plan que non ten ningunha repercusión no outro plan en términos prácticos, é unha cuestión simplemente legal e urbanística, que se fai unha modificación do plan xeral, é perfectamente asumible como interese público que a cidade viríalle mellor que se desacoplaran esas dúas marxes do plan, e que seguira polos seus derroteiros de urbanización, que xa están empezando a ir vivir xente aos edificios construídos, e que a outra marxe prevera como parte de San Vicenzo del Viña. Non son moitos afectados, pero iso non quere decir que, aínda que sexan poucos, o problema deles é o máis importante do mundo para cada un deles. Nos o que lles explicábamos era que o que non podemos é cambiar o planeamento xeral do polígono para excluir do ámbito da aplicación do polígono ese punto concreto, porque demoraría moito precisamente completar o conxunto de urbanización do polígono. A evidencia é que nos gobernos anteriores nin o Partido Popular, nin Marea Atlántica, pola complexidade da situación, non porque non quixeran, encontraban difícil buscar unha solución. É certo que eles están cunha problemática referida sobre todo á incapacidade de pago, en algúns casos moi concretos, das cuotas de urbanización. É certo que os procedementos administrativos e de xestión tributaria permiten esa dación en pago que se estaba propoñendo por parte deles en os informes xurídicos que había emitidos por parte do Concello, pero que eso únicamente se pode facer na vía de constrinximento, o sea, na vía de embargo, que estamos traballando. Bueno, en definitiva, non hai unha solución todavía. As últimas reunións que Minha última cuota foron 33.000 euros. De onde sacou 33? Xa debía outros 33? A ver, de onde os quito? En a vía da premio será cando irían a embargar as contas, se non hai cartos, pois irían a subasta das parcelas. Mentre non chegues a esa fase, pois como que non contemplan o pagar con aproveitamento. É tan inxusto como tens que pasar por todas as outras fases
para que se vaya incrementando a débeda, e logo cando xa estás con todos os intereses que se poden xenerar nesas fases, e cando sí podes pagar con aproveitamento. Aí si xa se subasta a túa parcela e xa pagas. A ver, esa alternativa que nos dan os veciños que convertiron en promotores e nos pedilo. As casas ameazadas son a carta de presentación de San Vicenzo del Viña na Avenida de la Vedra, fan que a cidade sexa consciente de que existen núcleos con outras formas urbanas en pleno centro urbano e, de alguna maneira, convirten Alfonso Molina nunha avenida e menos nunha autopista, ao ter unhas vivendas aí pegadas, non? A parte de todas as cuestións de justicia social, que é absolutamente aberrante que no século XXI sigamos con estas cousas de que un plan xeral poida transformar a toda unha veciñanza en promotores inmobiliarios. Veciñanza que o único que quería era seguir vivendo nas súas terras, que non quería lucrarse con unha recalificación urbanística ni nada por estilo, querían vivir nas súas terras, que é unha cousa que en principio debería estar asegurada a non ser que vaya contra o interese xeral. Entón, a pregunta é, cal é o interese xeral neste momento? Nos creemos que clarísimamente o interese xeral está del lado dos habitantes del Viña, porque ao resto da cidade interesa nos que os habitantes sigan vivindo aí, porque a cidade e a avenida é mellor se eses habitantes siguen vivindo aí, non? Se os grupos municipais están de acordo en que o interese xeral está representado por a facer esa modificación, non habería absolutamente ningún problema. Os planos municipais transformanse, a fai pouco se transformou para beneficiar a esta empresa Estrella Galicia que quería ampliar as súas estacións, e como é un consenso social que non queríamos que a fábrica marchara da Coruña, o pleno aprobou a modificación. É tan sencillo como eso. Non hai unha solución todavía. Nos comprometimos, e houve unha pregunta neste sentido no pleno da semana pasada, a tratar de buscar unha solución individualizada e concreta para aqueles 4 ou 5 casos que podan ser máis graves. Eu doume conta de que, claro, nestes procesos urbanizadores por compensación, pois a veces se ve involucrada xente que non teña previsto, evidentemente, aportar as súas parcelas a un proceso urbanizador, non? E sobre todo cando colleu polo medio tamén unha época de crise económica e de crise inmobiliaria tan forte. Eu creo que ahora o mercado xa ten un comportamento máis normalizado, pode ser que exista máis opcións de que eles podan, que podan ver comprada a súa parcela por outras promocións que podan levar adiante os seus dereitos urbanísticos e, por outra parte, insisto, estamos vendo os casos concretos cos servicios municipais de Facenda para facer fronte a esa situación de impago de cuotas de urbanización. Insisto, é complexo, trataremos de buscar solucións, pero, por outra parte, o que non podemos é tamén parar o resto de urbanización do conxunto do polígono, porque insisto que tamén hai moita xente, moitas familias xa vivindo e hai que completar os servicios do ofimático. Pódese facer vivenda e poden deixarnos a xente oriunda das zonas. A xente quere vivir onde naceu, onde se criou, onde ten os seus amigos, quere vivir en comunidade, queren crear lazos, porque temos uns intereses comuns. Aquí morrese un veciño e imos todos ao enterro, se algún encontrase mal, pois os veciños axudan, pero iso cada día estáse perdendo. Temos un sentimento de pertenecer a un sitio, pero daste conta que con este novo urbanismo, o bueno, novo, é vello urbanismo, vaise facendo casas impersonais, onde vives moita xente, onde non se coñecen, onde o veciño de arriba me está molestando, o de al lado non quero ni falar con él. En lo que sí posiblemente no haya diferencia entre un alcalde y un ciudadano de a pie es la preocupación, el dolor o la indignación. Porque cuando ves las manchas de petróleo hay momentos que tienes tristeza y otros momentos tienes indignación. De ver cómo se pueden estropear tantos trabajos, tantas ilusiones, cómo te pueden, en definitiva, machacar tu casa, porque la ciudad es tu casa. Yo creo que eso es un poco lo que